Boas tardes. Boas tardes. O traballo que ten vostede é difícil? Si, é un traballo de bastante responsabilidade, porque tes que ter moitas cousas en conta e é un traballo que nunca te podes despistar. Sempre tes que estar á procura das mellores solucións. Cando vostede era pequeno quería este traballo? Nin pensaba eu no que quería naquel momento. Non sabía o que quería era ser futbolista ou astronauta. Pero, bueno, depois a vida vai te levando por aquí, para lá. E das opcións que tiven, esta foi a mellor, sen dúbida. Estou orgulloso de telo conseguido. Cal foi a experiencia que tuvo vostede neste traballo que lle gustou máis? Neste traballo? Sí. Cada vez que aforro diñeiro con respecto ao ano anterior e dou a mellor solución, síntome orgulloso, porque é todo cuestión de negociar e tratar de que a xestión sexa mellor en cada momento. Entón, cada vez que consigo algo positivo, síntome ben. A vostede gusta o seu traballo? Por que? Si, é moi cansado. Necesito descansar de vez en cando, sobre todo agora que xa teño 50 anos, xa cando estás moito tempo diante do ordenador, 8 horas seguido loitando e tentando de facer as cousas ben, é complicado, pero si, continúame gustando, si. E de que traballas? E de que traballas? Si, o nome en inglés é Purchasing and Contracting Officer. Sou responsable das compras e dos contratos da NATO aquí en Norwood, en Inglaterra. Esta é unha pregunta similar á primeira, pero é duro o traballo que ten vostede? Físicamente non, mas eu moitas veces prefiro, de feito vou ao xinasio todos os días 1 hora ou 2, porque o feito de estar traballando co corpo e sudando e movéndote tamén liberta felicidade, liberta feromonas, tal. O traballo de estar 8 horas seguido resolvendo problemas, estar parado nunha cadeira e ollando para o computador non é fácil, pero é levadeiro, pensando sobre todo como está a vida hoxe en día en todos os lados, non? Ok. Moitas grazas por vir.